Garantir a seguridade de todos aqueles que se acheguen ata Vila García o día da Festa de Auga é unha prioridade para a subdelegación do Goberno en Pontevedra, para o Concello, pero tamén para a sociedade e para unha asociación feminista chamada O Soño de Lilith, que este ano participará no Punto Lila que se situará na Praza da Segunda República, dende o que se acompañará a todas aquelas mulleres que o necesiten ante unha agresión machista. Nos o que pretendemos é estar o máis cerca das mulleres nesta festa, en todos os ámbitos, pero en concreto neste Punto Lila o que pretendemos é facer como de ponte para informar, para que calquera muller que sufra unha agresión ou que teña algunha dúbida acerca deste tema poida contar con nós. Non é un punto de denuncia, pero si un punto de información para poder derivar, e ali estaremos toda a noite da Festa da Auga, para calquera cousa. Esperamos que non sexa necesario, pero sí que é verdade que xa o feito de ter un punto lila vai a ser unha forma de visibilizar que sí que hai agresións sexuais, que non son casos illados. A concelleira de Igualdade, Tania García, explicou que dende este punto, que poderá verse dende diferentes localizacións da vila, polo globo de helio de grandes dimensións e con luz que o encabezará, estará en conexión permanente coas forzas de seguridade da vila e que estará activo dende as 10 da noite do día 15 ata as 10 da mañán do 16. Simplemente imos presentar hoxe este servicio que pon en marcha por primeira vez o Concello de Vila García, este punto lila que se vai instalar a noite do 15 ao 16 na Plaza da Segunda República, diante do auditorio, porque mañán, ademais desta xornada de difusión sobre o punto lila, que, como ben sabedes, vais instalar unha caseta cun globo que se vai ser visible ao longo de toda o arenal da Concha Compostela, toda a zona TIR. Este sábado, esta xornada de difusión, coincide ademais con unha actividade que organiza tamén a área de igualdade. Os que queiran máis información sobre este tema non teñen máis que achegarse ata o punto de información que estará disponible mañá a partir das 11 da mañá en Rei da Viña.